Que tal, como están? Benvidos a un novo programa de Punta e Tacón, o noso espazo deportivo onde xa saben aquí o importante é que o pasemos ben e que estemos un pouco entretidos arredor do que nos gusta, neste caso, arredor do deporte. O luns pasado comezaba eu este espazo falando da gran xornada, da gran fin de semana para os tres clubs principais de Santiago, o Santiago Futsal, o Compostela e o Obradoiro. Os tres gañaban. Nesta fin de semana temos que dicir todo o contrario, os tres perderon, os tres colleitaron unha derrota, pero o que nos ocupa hoxe neste Punta e Tacón non é ningún destes equipos, ningún deses deportes. Non imos falar, ia dicir de pelotas, pero vou dicir de balóns, neste caso, de ningún deporte de balón, porque queremos falar de atletismo. Xa temos moi preto, o domingo que ven celebrase a carreira pedestre popular de Santiago, que organiza esta casa, o Grupo Correo Gallego. E tendo un pouco como desculpa esta carreira, queremos falar do atletismo, porque é un deporte que está moi de moda nos últimos anos, chámese atletismo, running ou correr, cada un pois xa lle di como queira. Presento sen máis os nosos convidados desta mesa. Teño á miña dereita Raquel Suárez, que é atleta. Raquel, benvida, moi boas. Moitas gracias, boas tardes. Tamén me acompaña, porque hai que dicir que hai moitos clubs na cidade, cada vez hai máis xente, como dicimos, que practica este deporte, que practica o atletismo. Trouxemos unha pequena representación, máis adiante iremos falando con máis clubs. Neste caso saudamos a José Antonio Juanatei, que é o presidente do Club de Atletismo Fontes do Sar. Hola, boas tardes. Moi boas. E tamén nos acompaña, representando a esa cantidade, como dicimos, de clubs que hai en Santiago, o presidente do Club Noitebra, Manolo Moure. Manolo, benvido, moi boas. Boas tardes, moi boas tardes. E así, para comezar, como estaba eu a contar que cada vez a xente practica máis isto de correr e de ir a distintas probas, un empeza así correndo un pouco por afección e acaba apuntándose a todas as carreiras que hai. Como comezastes vos? No caso de Raquel, que xa lle ven de familia, recordamos que a súa nai é Esther Pedrosa, de sobra coñecida, a atleta, así que Raquel xa na casa xa foi medrando con isto de correr, sí, non? Aínda que, intentei evitalo todo o posible, porque o que vía na casa era, é un deporte moi desagradecido e o que vía na casa, pois eso, non me motivaba a querer coller as zapatillas, pero finalmente na época universitaria non pude escapar máis do meu destino. Así que dixeches, pois agora sí que xa me adico a isto. Sí, agora sí. No caso de José Antonio e de Manolo, imos por turnos, vou por aquí, se lle parece. Dígame igual, non te preocupes. Como comeza un? Porque ademais vos comezastes de maiores, non? A esta afección. Como foi iso? O meu caso en concreto é todo o contrario que Raquel. Na miña familia nadie practicaba o atletismo nin nada que se lle parecera. Eu, quizás como moita xente que está correndo hoxe en día, empecé a correr por alexarme do tabaco. Pouquiño a pouco, algo que intentaba que me calmasen as ganas de fumar, pois foise convertindo nunha afición e hasta hoxe. E acabaches nada máis e nada menos que de presidente dun club de atletismo, Nada algo que máis, comezou así con tanta... Nada máis e nada menos. Sí. Pois outro presidente, neste caso do Noitebra, Manolo, tamén empezaches así un pouco, porque viñas do fútbol, non? Eu viño do fútbol. E José Antonio tamén o fútbol tamén algo practicaste. Sí, algo practicaba, así como todo rapaz. Eu viña de xogar no fútbol, pois mira, non digo nada, pero casi 40 anos. Deixei un ano sin xogar, entón tixe un anillo do deporte, e dixen, agora que fago? E metinme en este mundo do atletismo, gracias a uns amigos, e nos juntamos arriba en San Lázaro, pois 7 desconocidos que non nos conocíamos de nada, e agora somos, penso que grandes amigos, moi grandes amigos. E que o atletismo, a verdad, que nos dou moita alegría. E cada vez sodes máis, ademais, cada vez somos máis, non? Sí, cada vez somos máis, sí. Porque aquí o Fontes do Sar, eu teño esa percepción de que sodes unha morea de xente cada vez que vexo unha carreira, e desde amarelo sempre, amarelo e negro, o Noitebra van de laranxa, como ven, estamos a ver aquí. Somos laranxas, sí. E os dous son uns grupos bastante potentes, non?
Sí, bueno, somos dous equipos de aquí da cidade que nos conocemos perfectamente, entrenamos moitas veces xuntos, bueno, incluso quedamos para tomar as nosas correspondientes cerveciñas. Sí, señor. Entonces, é un pouco do que se trata o tema do atletismo, facer deporte, conocer xente estupenda, como no caso de Manolo e Raquel, bueno, facer deporte, que é do que se trata. E ti, Raquel, que, como dicíamos, comezaches xa vivindo isto na túa casa, cos seus pros e os seus contras, como ves esta proliferación de afeccionados ao atletismo, de clubs, como os que estamos a ver aquí hoxe? Xa digo que hai aínda moitos máis na cidade, que iremos en vindeiros programas tamén falando con eles, pero como ves todo este auxe? Pois sobre todo con moitísima alegría, porque cando eu era pequena, a miña nai era un atleta internacional e nacional moi boa, pois, bueno, miña nai era a tola que me viña en xandal a recoller o autobús. Entón, bueno, que agora vexamos sobre todo cada vez máis mulleres correndo, porque, bueno, os homes pois de sempre facían moito deporte, pero as mulleres somos máis de tomar o café. Entón, bueno, que se collan estes hábitos saludables e que cada vez haxa un ocio máis deportivo é toda unha alegría. Como estades de mulleres que practiquen atletismo nos vosos clubs? Agora que mencionaba Raquel ese tema. Non nos faltan mulleres. Non, porque temos máis que 6 mulleres. Andamos mirando por aí, pero andamos a encontrar mulleres. Vamos a facer un chamamento hai que para Tebra. Porque eu adestrando polas rúas... Non, é que andamos mirando que non andamos a encontrar mulleres. Iso queda así como un pouco... Non, é que queremos montar un equipo femenino de mulleres. Claro, porque ahora, gracias a Dios, ahora tamén hai nas competicións, nas carreiras, hai tamén por equipos para femenino tamén. Antes non había. Vos tedes varias categorías ou estades divididos? Solamente somos os maiores. Vos temos terrenos pequenos, pero non temos máis. Bueno, pois buscan mulleres no Tebra. Porque eu vexo moitas mulleres adestrando continuamente por todas partes, polos parques, polas rúas. No noso caso... Que non vayan todo para o fondo do saco. No, bueno, Pois hai que facer un trasvase. No noso caso foi algo que nos sorprendeu bastante. É máis, eu creo que hoxe en día son a alma do equipo, porque, bueno, as mulleres, unha vez que empezan a tomar as riendas, son imprescindibles. O sea, a nós, por exemplo, como equipo, fíxenos moito máis grandes. Gracias a elas, chegamos a facer cousas que antes eran impensables, vamos. Porque lle dan un pouco de impulso. Din que hai que ir a adestrar e vaise. Danlle moito impulso, mobilizan moito a xente, elas empezaron un pouco con... Nós temos unha escola de atletismo, unha escola base, onde temos un montón de nenos, empezaron un pouco como xa que levaban os nenos a entrenar, pois empezaban elas a practicar un pouquiño de deporte, e, bueno, como nos pasou o resto, engancháronse, unhas foron chamando a outras, e a verdade que teñen un grupo espectacular, Non, además, que teñen moitas mulleres, Teñen moitas mulleres. Bueno, pois hai que deixar algunhas aquí para o Noitebra, que sí. Raquel, se coñeces por aí. Non se viña para aquí. Que xa falamos un pouquiño de todas esas sensacións de cando comezastes a practicar este deporte, pero a día de hoxe, que vos aporta realmente? Ou cando non practicades atletismo ou non saides a correr ou non vos apuntades en probas, que logo falaremos tamén da cantidade de probas populares que hai agora, que sensación tedes cando non practicades ese deporte e que vos aporta, polo tanto, cando si estades aí metidos de cheo? Hombre, vamos a ver, te aporta que físicamente estás moi bien. Non, que físicamente estás de maravilla. O que pasa é que cando estás lesionado e te botas tempo sin facer nada, te pos de mala leche. Porque xa tens o hábito de ir todos os días a correr. E te falta, te falta iso, macho, e digo, me cago na marcha, pero quen mandaría meterme en isto, que é un vicio? Porque é un vicio moi grande. Bueno, non é un vicio. É un vicio moi grande. Son todas reaccións químicas. E o correr segrega serotonina, endorfinas, que son as hormonas do placer. Entón, bueno, pois, unha vez que todos os días segregas esas sustancias, pois o corpo, claro, habitúase e ten a necesidade de segregalas todos os días. Entón, claro, unha vez que empezas, todo o mundo acabas enganchando porque
Bueno, é moito mellor que o Prozac que outras drogas. É un enganche bo, en No, todo además, caso. Sí, moi sano, además que hai moi días sano. que lo pasas mal. Pero ten unha Pasas- explicación científica. Sí, sí, xa claro, non claro, acaba de Si vas é algo correr 10 químico. Pero kilómetros, aparte, eu tamén penso que é algo que é un deporte moi barato, no cal, cando empezas, non necesitas a nadie para practicalo, sobre todo ao principio, e despois ten algo que engancha moito, que melloras moi rapidamente. Xente como a min, por exemplo, que non éramos capaces de correr 1 kilómetro, en cuestión de un mes, pois estás correndo 5 ou 6. Entonces, eso para un persoalmente, pois ves que te vas superando, que estás millor que fai un mes, que, bueno, e despois o que falábamos, non? De que resulta que te apuntas á carreira pedestre, empezas a conocer xente que estudiou, que, pois, ben que estudiou contigo, tal, que vela correndo, e este home que fai aquí, pero si ti é máis eu, tal. Entonces, a partir de aí empezas a conocer moitísima xente, xente nova, xente que ten os mesmos gustos que a ti, e, bueno, é algo que como di ben Manolo e Raquel, que che engancha moitísimo. O sea que, por exemplo, a ti aportache tamén relacións sociais e convivencia, Sí, a parte do benestar. Sí, eu creo que chega un momento, por exemplo, a nosa altura, que xa non buscamos unha millora física espectacular porque sabemos que xa non a vamos a dar. Xa non dá máis. Non? Entonces é unha maneira de relacionarnos. Pois, quedamos para entrenar, vamos a unha carreira, pois despois da carreira quedamos a comer, que si vamos a Ourense, que si vamos, por exemplo, nós este ano que vamos á maratón a Valencia, pois vamos cerca de 20 personas a Valencia cas nosas parellas. É unha maneira de, bueno, pois de recorrer un pouco por aí e estar entre amigos. Home, eu gracias a carreiras, eu creo que conozco medio Galicia. Sí, porque fun a sitios que en mi vida pensei que había esos sitios. Por todos os lados. Porque hai carreiras en todas partes. Todas, Todos lados. Eu son hacer carreiras. No, pero é que di, bueno, te haces un pouco de... Faz un pouco de... Vas con 5 ou 6 amigos, van a correr, Claro, non, comer, o que o running ou pois te vas é un deporte social, xa. moi social, Tanto adestrar como competir, pois un non va solo. De feito, a xente que sole ir solitaria non se acaba enganchando. Non, senón que ves todo que cada vez proliferan máis grupos de amigos e amigas que van a correr, e van todos xuntos a competir. É un deporte social. E despois hai algo que está salindo últimamente que é algo novo, que tamén eu penso que é un deporte moi familiar. Hoxe en día, por exemplo, darse a circunstancia de que ves en carreiras toda a familia correndo, que eso creo que en ningún deporte se está dando. O sea, podes practicar o fútbol, que o fútbol vaino practicar o papá e o fillo. Pero hoxe en día nunha carreira, como pode ser a deste fin de semana en Bertamiráns, pois estaba correndo o neno, a nena, o papá e a nai. Entonces eso, baixo o meu punto de vista, e nós vémolo moitas veces no noso club, porque se dá continuamente, para min é unha maravilla. Eu levántome un domingo e que sean os meus fillos os que me digan papá, hoxe vamos a Bertamiráns, por exemplo, e que eu para un método de castigalos un pouco, sea prohibirlle ir a unha carreira, para min é algo que me agrada moito, vamos. Algo que apuntar, Manolo, Nada máis. nese tema? Non, está ben, está ben. Ten razón, todo moi factor sí, queda na familia. Nada, que eu na miña familia o único curro son eu. Bueno, eu é máis, teño un rapaz pequeno, e máis o meu xoro tamén de vez en cando, pero bueno. Pois hai que O que máis corre son eu. O deportista da casa. Como decía Raquel, é un pouco o running, esa afección a correr, logo está o nivel máis profesional que xa Claro, hai... unha cousa é atletismo, outra cousa é o running. A min gústame sí. puntualizar porque o atletismo é moito máis que as carreiras, que últimamente estás un pouco desvirtuando que atletismo, que tamén son saltos, son lanzamentos, ten moitas máis disciplinas. Isto é o running, que é a carreira de xente aficionada, que, bueno, é un deporte eso, social, sí, saudable. Como decimos, que teñen moito éxito as carreiras populares, que podemos ir todos, logo hai outras probas ás que xa non podemos ir todos. Exacto. Que máis de 9 anos para aquí é unha barbaridade de carreiras que hai. Nos desde o club estamos potenciando un pouco o que di Raquel, que antes, por exemplo, únicamente a USC era un pouco referente a nivel atletismo, como ben falaba Raquel. Nos desde o noso club, mediante a escola de atletismo, pois aos nenos enseñámoslle que non só o que corre moito ou que ten velocidade pode practicar atletismo. A parte desa persona que non corre moito, que tamén pode correr, por suposto,
pódese dedicar a moitas outras cousas, como é o salto, o lanzamento, hai moitísimas disciplinas. Eu creo que é un deporte super completo, na que a xente falas de atletismo e únicamente pensa en correr. Entonces, bueno, pois é algo que partindo dunha base dos nenos, o día de mañán, pois veremos nas pistas moita máis xente que da que se está vendo agora. Bueno, depois está esa separación tamén do running e de carreiras de atletismo máis profesional para as que xa fai falta unha preparación. De feito, imos falar un pouco de organización e de adestramento. Raquel, ti como te preparas a nivel de carreira xa de nivel, podemos dicir? Bueno, eu teño un entrenador que me prepara a temporada cos obxectivos, estou nun club de división de honor, preparamos o Campeonato de España de pista de equipos e fago os 3000 obstáculos. Entón, bueno, levamos unha preparación específica, pois, preparando esa proba nos meses que toca, e logo teño un pouco máis de liberdade pois, para preparar pois, uns 10 km ou unha media maratón, depende do que me apeteza. Tens da que vas a adestrar soa ou en compañía? Porque ao mellor o running ou o atletismo máis popular é o que sí que se vai máis en grupo, non sei se vos ides un pouco máis sós. Eu antes adestraba en Oviedo e tiña un grupo moi grande, ahora estou en Santiago, vou polas mañáns, adestro con outras persoas no grupo, pero normalmente só podo quentar con elas. Logo, pois, claro, cada un ten que facer as súas series, o seu traballo de técnica de carreira, de técnica de vallas, que claro, é específico do meu e non... Cada un o seu ritmo. Exactamente, teño que facer o meu ritmo e facelo sola. Pois no caso de clubs como Noitebra ou Fontes do Sar, como vos organizades, como son eses adestramentos? No noso grupo, cada un entrena o seu aire. No noso caso, por exemplo, nós salimos dali de Angrois entre 4 ou 5 a correr xuntos pola noite. Pois entrenamos así unha carreira que vamos facer. Agora, por exemplo, estamos preparando o domingo. Pois hoxe, por exemplo, xa mellor temos un largo de 12 km para ver como está a cousa. Pero entrenamos 3 días a semana. Raquel poñía así cara de susto. Non, porque eso non se debe facer na semana da competición. Non somos fuertes. Non, é un erro, é un erro. Non, mira. Depois imos ter que falar de algún consello. Non, sempre facemos. Entrenamos 3 días a semana. Non, pero eso non se pode facer. O último día da semana é máis suave. Non, pero xa agora, non sabemos a ganar nada. Non sei solamente para aguantar a carreira. Pero por eso, aguantaba la mellor se non fixeras esa salvajada hoxe. Ao acabar a carreira, pois vamos tomar unhas cervecitas, que é un éxito a semana, así, a correr os domingos. O sea, 3 días a semana? Sí, 3 días a semana prácticamente, 3 ou 4. A lo mejor un día hacemos alguna serie por aí, pero generalmente 3 días, non hacemos máis, Non, porque ya son casi 60 años. Iso non ten nada que ver, que entrenan conmigo un de 63, entrena todos os días. Se andan a Dios, sí, pero... A idade non é unha disculpa. Pero non se van pasando, Non hai disculpa, non. Costa está moi ben, costa non me queixo, que a última que fixen 56 minutos e que estuvo ben. A pedestre? Sí. Bueno, temos que falar así tamén despois de tempos e de consellos, que non se nos olvide, porque aquí Raquel se nos estaba dando algún conselliño, pero os que nos estean vendo se queiran preparar de cara ao domingo, que teñan en conta algunhas cousiñas. En Fontes do Sar, como vos organizades un pouco? Ademais, como nos comentabas antes, tedes esa escola de atletismo. Sí, a partir da escola na que temos agora mesmo 5 entrenadores para os pequenos, pois un deles entrena tamén o grupo dos veteranos, que, bueno, non é para facer o que fai Raquel, ni moito menos, pero sí intentando levar un entreno para evitar un pouco o que son as lesións e, bueno, ir millorando dentro duns márgenes, un poquinho de técnica de carreira, un pouco de, bueno, unha planificación, máis que nada, para chegar ben o día da carreira e non lesionarse polo camiño, vamos, que de eso se trata. Cantos días adestrades vos no club? Depende, nos dividimos un poquinho o grupo según quen queira preparar un tipo, por exemplo, hai un grupo ahora mesmo que está preparando a Maratón de Valencia, hai xente que gustalle máis carreiras de 10 km, entonces diferenciase bastante o entreno. Os que estamos un pouco para a maratón, pois estamos apretando un poquinho máis co resto, facendo máis kilómetros, pero bueno, dentro dun margen,
Vos estáis organizados en categorías ou Sí, sí. en plan o que se queira apuntar, apúntase, Sí, pero... o que se queira apuntar, apúntase. Nós non... Pero si tedes esa... Non despreciamos a nadie, ao contrario. Para nós, calquer persona pode practicar. O que sí, nós sí temos todas as categorías, por o tema dos nenos e tal, e, bueno, temos tamén a categoría de veteranos, que foi ca que naceu o club, e, bueno, é un poquinho... que ven alguén e quere adiestrar con nós, pois, sin problema ningún. Sempre hai un grupito, un grupete onde se poida acoplar, que vai ao ritmo máis ou menos desa persona que ven. Bueno, pois imos ver agora un vídeo, que é un vídeo da carreira pedestre, de anteriores edicións, con esas imaxes que sempre se nos quedan un pouco gravadas na mente, e logo comentamos un pouco sobre o ambiente que se vive nunha carreira popular deste tipo. Pois aí estaba ese recordatorio dunhas imaxes que se van volver repetir este domingo. Recordamos que aínda no día de mañá se poden inscribir, se aínda non están feitas esas inscripcións. Aquí por parte dos clubs supoño que xa hai moita xente apuntada, non? Sí, nos estamos, creo que, vamos, que todos apuntados xa. Por aí apuntados tamén. Imagíname que andaremos por 20 algo. Bueno, sempre vemos ese, como decía, ese grupo, esa marea de cada un da súa cor, a laranxa, a amarela, e agora sí que antes nos decía Raquel, así algún conselliño, que lle recomendas ás persoas que esta semana van estar pensando nesa carreira do domingo e a saber que fan, a saber que hai fan, exactamente. Pero exactamente, porque hai moita xente que a mellor empeza a correr de repente. No, de repente, a mellor pois un mes antes empezan a correr, porque se ve un montón de xente correndo por aí, a carreira. Aí sí que ten razón Raquel, hai que ter moito cuidado. Non, nada, esta semana o que teñen que facer é descansar, facer algo suave, é a semana de baixada, porque se o noso objetivo é este domingo, pois esta semana xa non nos podemos cansar. Entón non podemos facer 12 kilómetros para correr 12 kilómetros o domingo. Non. Manolo quere correr os 13 kilómetros. Bueno, vai facer 20 logo, pero non se debe facer, non o facemos os que adestramos 7 días a semanas ou 6, non o deben facer a xente que, pois eso, que leva pouco correndo e que leva poucos kilómetros encima. Esta semana, nada, a partir do xoves xa moito relax, 30 minutiños, moi suave, nada de facer nin a costa de Vite, nin a subida do Pío XII, nin cousas desas, nada. Bueno, esas son eses puntos que máis tememos. Eu recordo cando ia de pequena esa costa de Vite, que quedouseme na mente,
Por parte de José Antonio, algún consello, algo que fagades vos en especial cando está chegando ese día, ou no mesmo día, porque non sei se hai que madrugar moito ou descansar moito pola mañá. Hai que descansar, o igual que un día... Eu recalco o mesmo que di Raquel, únicamente añadir que o día da carreira que se salga a un ritmo tranquilo, que bueno, que salir moi rápido os primeiros kilómetros págase moito. Iso parece que o dis por experiencia. Por experiencia propia, sí, porque eu o primeiro ano pensei que non daba chegado, bueno, son 12 kilómetros, é unha distancia moi respetable, entonces é mellor salir os primeiros kilómetros disfrutando da xente, da cidade, e despois a chegar aos últimos para, si nos queda algo de forza, apretar e chegar á Plaza do Obradoiro con unha cara mellor que cheguei ese primeiro ano. Bueno, ademais que non ides a gañar, aí ides a participar. Bueno, a conseguir o mellor tempo posible, claro, non? Home, claro, para iso entrenamos, para mejorar o tempo, claro. Pero se non pasa nada, o caso é chegar tamén, que... A mí gustei moito a carreira do Correo Gallego. E algunha recomendación para ese día, como dicía José Antonio, de sair un pouco con tranquilidade? Non, o que di, foi un día normal, deitarei igual como sempre, a mesma hora, das 2 a 3 da mañán. Claro, home, é un día que... Raquel se marcha asustada aquí. Non, que eu teño un grupo de runners e os entrenos xa sei como son. Non quedo asustada que xa sei. Si a mí, eu, por exemplo, digo, pois hai que divertirse un pouquiño, además teño unha cena ese día. E depois xa, levantareme ás 8 e irei para arriba, sin problema ningún, Non, xa teño feito carreiras media maratóns. Estamos grabando, non o digas. É mi igual, Os meus compañeros o saben todos, Bueno, Raquel, non te asustas logo, non? Xa tes un grupo aí que tamén fai así... Algún día lle de contar o que fixen. Non nos asustamos nada, xa estamos curados de espanto, sabemos as animaladas que fan e, por eso, bueno, intentamos aplacar os ánimos, pero non nos asustamos. Non, pero son falo de vez en cando. Bueno, pois temos aquí, pois mira, un exemplo un pouco de todo, de Raquel, como se coida, porque... De sensatez. Temos a Manolo, que adestra e fai aí un pouco o que quere, e a José Antonio, así un término medio, non? Sí, unha cousa... Ninguna cousa exagerada. Sí, nada, algo ni fu ni fa. Bueno, pois para ir rematando, porque se nos vai xa o tempo, que un pouco falar dese ambiente que xera, neste caso estamos a falar da carreira pedestre de Santiago, pero en conxunto as carreiras populares. Como vedes ese ambiente? Como dicía antes Raquel, ainda que diferenciemos desas carreiras máis profesionais e logo as carreiras populares que cada vez, como levamos dicindo todo o programa, teñen máis éxito, están en auxe, que ambiente ves? É un ambiente moi san, pois o que dicía antes, eso que é moi familiar, é unha festa, sobre todo estas carreiras tipo a do Correo Galego, que serán tanta expectación, e sale toda a cidade non só a correr, senón tamén a animar, pois eso, é unha gran festa do deporte, un día para disfrutar e pasalo moi ben coa familia e cos amigos. Manuel, ti como ves? Eu vexo, cando se empezara daquela, a xente, me acordo que viña con unha resta de chourizos, como a pescozo, disfrazados, e pasalo o día, pasalo a mañán, e pasalo ben. O que pasa é que agora foi cambiando, xa non hai tanto como había antes disso, agora a xente xa tira máis para correr. Bueno, polo que dicimos, porque cada vez a xente adestra máis, está máis metida no mundillo. Antes era, pois ímonos a apuntar. Además, aparte, unha cousa de estar, outra cousa despois é cando estás na carreira. Que despois vas competir. Que si aquel non me gana... Hai piques, claro. Sí, hai piques, sí, sempre os hai. Moi sans, pero despois acabas con eles e acabas oye, eu se ganei cheo, a ver a próxima que faz. Bueno, danlle... Non, moi ben, eu estou encantado con esta carreira, a mí me encanta. Eu xa xe digo, eu creo que fui máis de 20 veces. Bueno, pois todo... de correr, sí. Imos coa 39 edición, así que se foches máis de 20... Eu empecé con 18 anos, me parece. Bueno, pois temos aquí máis de 20 son carreiras, Sí, había de mirar a hemeroteca do Correo Gallego a ver os cousos, sí. Non, que eu sí que fun, Por aquí, José Antonio, con que sensación te quedas de... Pois eu quedome un pouco con volver a ver xente que soamente a ves nesta carreira, porque quizás ao largo do ano non volves a ver.
Entonces, bueno, pois é unha ocasión para volvernos a ver, eso, pois, como ben di Manolo, ese puntiño de competitividade que temos entre todos, pois sacalo e despois ao acabar, pois nada. Os piques sempre lle dan vidilla. Sí, hombre, eso como no creo fútbol, que amigo, como no fútbol, igual. non somos competitivos por naturaleza, dentro duns márgenes, pero bueno, sobre todo eso, volver a ver a xente que fai moito tempo que non ves, que soamente vas a ver nesta carreira, porque despois as outras carreiras non teñen a cantidade de público e de participantes que ten esta, entonces aproveitar un poquinho. Bueno, pois o domingo verémonos todos por ali, Pero uns vas a correndo. correr? Eu vou ir traballar, vou ir bueno, mirar como sí. corredes e facervos as entrevistas para ver que tal estades así Sí. na preparación, no quencemento, e logo xa ao mellor algún ano se me deixan aquí ir a correr, pois igual intento. De momento vai quedar así a cousa. Antes de rematar, de despedir o programa, teño aquí un asunto pendente que é o sorteo, non ten nada que ver co atletismo, é o sorteo das botas de fútbol sala de Alemão, xogador do Santiago Futsal. No anterior programa, o anterior luns, fixemos unha pregunta, era que número de botas, das súas botas New Balance, utilizaba Alemão, e velaí teñen a resposta neste vídeo que nos mandou o propio xogador. Olá, sou Alemão, jugador de Santiago Futsal. Tu, ganador, que disfrute de las New Balance. Número, aí va, 43. Pois 43 é o número destas botas que teño aquí, firmadas por Alemão, e teño aquí 3 papeliños, porque de toda a xente que nos contestou no Twitter, acertaron o número 43, 3 persoas. Están aquí escritas, non fago trampa, están por aquí, e agora, por exemplo, Raquel vaime axudar a escoller un destes 3 papeliños. Digo os nomes que teñen no Twitter: Iván Vilariño Fontán, Rubén García Vázquez, e outro é X, é unha X con un punto, que non sei cal é o nome, pero así é como aparece no Twitter, así que aí podese comprobar. Así que agora, Raquel, se me axudas, eu vou a votar por aquí. Raquel non nos coñece de nada, Ninguna. Se pasa algo, nada de culpas a Raquel ni nada, a ver se che van a pedir contas así de repente un día ou algo. Eu vou a botar os papeliños aquí, e ti xa escolles o que ti queiras. Vale, aí sen mirar, non debe ser. Aquí nin cestiña nin nada, xa ves, eu aquí en plena mesa, nin... Pois imos ver, o gañador é Rubén García Vázquez, que non sei se pode enfocar así, pero bueno, comprobades todos que digo a verdade, non? Esta xente que non ten nada que ver co fútbol sala, pois Rubén García Vázquez tamén o poñeremos no Twitter para que esteden avisado, inda que agardemos que nos este a ver hoxe. Agora sí que imos rematar, despídome de vos, José Antonio, Manolo e Raquel, moitísimas grazas por acompañarme. Como decíamos, vémonos o domingo, e agora, antes de cerrar co noso espazo deportivo, ainda nos queda unha nova modalidade deportiva que ofrecerlles. Imos coa final do Open de Galicia de golf, que neste caso foi un pouquiño máis lonxe do que nos ten habituados. Neste caso celebrouse en Mondariz, e aí vai o noso especial. Graciñas por acompañarnos.